A humanización da contorna da igrexa de Simes en Meaño xa é unha realidade. A través do Plan Concellos, a Administración Local e a Deputación de Pontevedra levaron a cabo un proxecto de mellora deste entorno. A intervención tivo un custo de 263.000 euros. A obra é unha obra bastante considerable, nunha inversión de 263.000 euros. Consiste en mellorar e pavimentar o acceso dos viales á iglesia. Xa non só mellorar e pavimentar, senón mellorar o entorno. Como cada un dos veciños a partir de agora poderá comprobar, o que facemos é unha humanización e a súa vez mellora esa seguridade viaria e tamén o tráfico rodado para os núcleos dos veciños aquí da zona máis próxima. A obra permitiu mellorar os accesos á igrexa e canalizar as redes de telecomunicacións. O vial paralelo ao muro da iglesia vai en adoquinado e logo os outros entronques, os outros viales de acceso van en hormigón activado. Canalizaron os principales servicios subterráneos e tamén houve retranqueo de uns muros que melloran o acceso á zona da zona de arriba da parroquia. Desta mellora non só gozarán os veciños de Meaño, senón tamén os visitantes, xa que os 1.200 metros de rúa intervidos forman parte do Camiño de Santiago. Tamén por aquí, por este ámbito de actuación, pois pasa o Camiño de Santiago, o camiño pola costa. Así que tamén os nosos visitantes van a poder dar fe pois tamén do noso patrimonio, que hoxe pois queda máis destacable precisamente por esta obra. A obra xa está rematada e aberta ao tránsito dos peóns. Para a circulación dos vehículos haberá que agardar ata fin de semana.